A Consellería de Sanidade iniciou hoxe a vacinación infantil fronte á gripe, unha campaña que se ofrece a 72.561 nenos e nenas de 6 meses a 5 anos. A novidade desta edición é que hai unha vacina intranasal para preto de 50.000 nenos. Hoxe iniciamos a campaña de vacinación infantil da gripe en todos os centros de saúde. Todos os nenos van a ser citados mediante mensaxe. Temos sobre 6.300 nenos en toda a provincia. Os nenos que se citan son entre 6 meses e 5 anos. Estes recibirán un mensaxe, podrán ir á súa enfermeira e vacinaraos. Fora destas idades, os nenos de grupos de risco que se queiran vacinar, o único que teñen que facer é pedir cita no centro de saúde ca súa enfermeira e nada máis. Na vacinación antigripal, Galicia foi pioneira no 2022 ao introducir por primeira vez en España a vacinación de nenos e nenas. Os resultados conseguidos constatan a aceptación desta medida, cun incremento en 2023 con respecto á campaña inicial, acadándose un 55,78% de cobertura. Este dato sitúa a Galicia á cabeza das coberturas de vacinación infantil en España. No requiere mucha colaboración del niño, simplemente va una parte de la vacuna por una fosa nasal y la otra parte, al quitarle el émbolo, iría por la otra fosa nasal. Y luego tenemos la intramuscular, ¿vale? Si no se pudiera realizar con la intranasal, pues se utilizaría la vía intramuscular como hasta el momento, ¿vale? Vacunamos a todos los niños, ¿vale? Desde los 6 meses hasta los 5 años y empezamos hoy la campaña. La verdad que los niños colaboran muy bien porque no requiere nada, ¿vale? Entonces los niños lo han aceptado mucho mejor que el pinchazo de siempre. Segundo o último balance dende a posta en marcha da campaña por parte da Xunta o pasado 23 de setembro ata o 3 de outubro, son preto de 25.000 as persoas vacinadas en Galicia fronte á gripe. Delas, un total de 3.276 son persoal sociosanitario e 21.353 residentes. En canto á vacina fronte á COVID, xa se vacinaron case 23.000 persoas, das que 2.069 son persoal sociosanitario e 20.527 residentes. Do mesmo xeito, máis de 2.300 bebés foron inmunizados xa fronte ao virus respiratorio sincitial causante da bronquiolite.